O venres 15 de agosto arrancarán as celebracións cunha serie de actividades organizadas polo Concello. Ademais da chega económica, a Administración local é encargada de deseñar o programa do primeiro día dos festexos, que darán comezo coa lectura do pregón este ano a cargo das veteranas do Club de Remo Puebla. Volvemos un pouco ao formato anterior ao ano pasado. Volvemos a que a Comisión de Festas organiza o sábado, domingo e o luns, e o Concello pasa a organizar o venres, non? Como facíamos anteriormente. Entón, colaboramos facendo un pouco a programación da noite do venres, e máis lle damos á Comisión de Festas, íbamos a dar 30.000 euros, eles nos pediron unha pequeniña axuda máis para poder reparar un dos cabezudos, e entonces lle damos unha axuda de 35.000 euros. O sábado a banda de música de Rianxo entrará na Vila Pobrense a partir das 11 da mañá, xunto con numerosas agrupacións de música tradicional. Este será o día dedicado á mocidade coa celebración do San Xoerguíns e a Festa da Auga. Pola noite a Orquestra Mar Azul e a banda tributo a Joaquín Sabina poñerán a nota musical. Darán paso o día grande das celebracións coa misa solemne e a procesión, acompañada pola banda militar de Abrilat e a banda de música de Vilaboa. A misa, que é ás 6 da tarde, e despois temos a procesión, a nós como mariñeiros, énchenos de orgullo estar ao lado da Virgen, que vai flanqueada rendindo honores os banderíns de Abrilat. Son unha cousa é a banda, pero despois veñen os banderíns tamén facéndolle un homenaje ca Virgen. E á noite, o domingo á noite, temos a verbena, ven Olympus, que creemos que é un bo grupo. E despois terminaría Chocolate, o DJ Chocolate. O luns 18, festivo local, as celebracións chegarán a súa fin con actividades pros máis cativos, o desfile final dos xigantes e cabezudos e o concerto de Broken Pitch, que dará paso ao espectáculo pirotécnico con combate naval incluído.